Aldea de Albá, en Palas de Rei, revivirá de novo esta fin de semana co Son da Aldea. Será a cuarta edición deste encontro dinamizador da cultura rural que arrancará mañá cun encontro científico sobre os produtos locais, que inclúe proxeccións e mesas redondas. Pola noite haberá cea, teatro e tamén música a cargo de Iria Estevez e Gonzo Piña. Xa na xornada do sábado a actividade intensificarase durante todo o día, coas exitosas teatralizacións que teñen lugar nas últimas edicións e nas que participan de xeito activo público e actores. Moitos deles colaboran dende a comarca de Chantada, como unha boa parte da familia da Casa Rural Romualdo de Taboada. Todos os anos os veciños e as veciñas, tanto de Albá como tamén de Taboada, de Chantada, estamos participando xente de diferentes sitios, pois pretendemos un pouco darlle vida ao que era unha aldea nos anos 40 e 50, non? Entonces, este ano, digamos, hai esteas que se desenvolven pois como apañar as patacas, os canteiros arrincando a pedra para facer unha casa, ou, por exemplo, pois tamén o tema do extraperlo, ou a inauguración por parte do señor gobernador civil da chegada da luz á aldea, non? A escea na que participan representa o fenómeno do extraperlo, tan común en tempos para acadar incluso alimentos básicos. Tanto no sentido de que decomisaban, pois eso, o carro e a burra que levaba o rapaz para levar os produtos, como despois tamén o regateo que se establecía moitas veces entre a xente da aldea e os extraperlistas para acadar uns prezos razoables para cada un deles. O Son da Aldea é un evento que convida a coñecer e vivir a historia cotiá do rural e das aldeas.